faceibe pola nosa propia vontade, que despois da manifestación decidimos reunirnos para seguir reivindicando a dignidade e a conciencia política e social. Non representamos a ningún partido ou asociación e únenos unha vocación de cambio. Estamos aquí por dignidade e solidaridade, polos que non poden estar aquí. Por que estamos aquí? Estamos aquí porque queremos unha sociedade nova, que lle dé prioridade á vida por riba dos intereses económicos e políticos. Abogamos por un cambio na sociedade e na conciencia social, demostrar que a sociedade non está dormida. Seguiremos loitando polo que merecemos pola vía pacífica. Apoiamos os compañeiros que detiveron tras a manifestación e pedimos a súa posta en liberdade sen cargos. Querémolo todo, querémolo agora. Se estás de acordo connosco, únete. Sábados ás 7, por exemplo. Votos a favor? Por unanimidade. Sábado ás 7. Pois os sábados ás 7 da tarde xa nos reunimos aquí. Despois podemos nos repartir o